Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador, e hoxe imos facer unha rutina curta, intensa e chea de enerxía. Ti marca o ritmo e eu guíote. Comezamos. Benvidos unha mañá máis aquí a Pulso Activo, como sempre moi ben acompañado. Como estamos, rapaces? Buenos días. Imos comezar como sempre. Sí, son moi detallista. Gústame moito, por exemplo, vou por a calle e vexo algo que lle pode gustar a miña nai e compro. Porque sí, non porque sexa o día da nai, nin que en día a miña nai, di o meu pai, a miña xente, pois. Por exemplo, gústame deixarlle notiñas no almorzo ás pequechas para que as vexan no cole. Cando é un día asinalado, pois gústame facer que sexa todavía máis especial. Pois non, a verdade que non. Na miña cabeza digo, vou facer isto, vou facer o outro, vou comprar isto, pero despois non fago nada. Mais que nada por egoísmo, e voume explicar. É que paso moi ben e quedo plenamente satisfeita cando fago algún detalle a xente, tanto que señan coñecido os familiares ou tal, como xente que coñezo de pouco. Gústame ter un detalle pequeniño con eles. Movendo o pescozo a un lado e outro. Movimentos suaves, controlados. Arriba e abaixo. Vamos cos sombreiros. Bueno, Estrella, que estabas contando antes? Antes contaba que fun con unha amiga ao solario, fun acompañarla, non tomalo eu. Pero había moita xente, dixen, estáse preparando para o bravo, ahora que fai calorciño, queren estar de bon color. Eu digo, eu sigo ca miña... E ti non te animaste, Estrella? Eu non me animo. Más no, cintura. Eu son blanquiña de toda a vida. Non me meto. Se vas aí un par de sesións, activas a melanina no. E despois xa che colle... Eu activo a melanina con colacao. Faime dano sol, faime do... Non, eu non me meto nese trebello. Eu son blanquiña. Non che gusta a praia? Non che gusta ir á praia? A min gusta ir á praia, pero ando vestida porque como me collo o sol faime dano. Claro. Entonces, gústame ver a xente moreniña, sí. Eu non. Eu xa estou preparada para cando veña a moda da xente branca. Pois eu estou contigo tamén, Estrela. Pois se non, voume para Xapón, que teñen todas as potingadas para crema. Xuntamos pernas. Para non morenear. Xa está. Pois a min encanta estar moreno. Se pudes estar moreno todo o ano, sería. E a min gústame como estás. Claro, pero... É que o branco, ao final, non, Que pasa co blanco? Que non me gusta, tío. Eu prefiro estar moreniño, luces máis, quedache mellor a... Non, sinta mellor. Eu noto cando estou máis blanquiño, cambiamos, e cando estou máis moreno, pois vexo-me aí como chaman agora, un glow up, non? O qué? Glow up. O qué? Que melloras, o sea, que estás máis guapo. Glow up. Un qué? Idiomas, querido. Idiomas, querido, idiomas. Pulse nos cellos. Algo que ti non... Esos son todo modas. Antes a xente protexíase moito porque quería decir que non traballaba no campo e tiñas unha posición social máis alta, sabes? Cambiamos. Son todo... Tamén estaba de moda estar gordiño. O que estaba? Tamén estaba de moda estar gordinho. Eran uns cánones de belleza. Porque eras máis adinerado, porque tiñas para comer. Claro. Todo depende, como decimos en Galicia. Moi ben. Veña, rematamos a mobilidade articular. Agora imos pasar ao quecemento. Para a sesión de hoxe só necesitamos unha esteira. Collemos a esteira e comezamos. Pois nunca fun, pero teño dito moitas veces que debería ir ao solario, que non sei que activa a melanina, que igual me poño máis moreno. Un día vou preguntar a ver que me di. O sol non é que non me guste, o que pasa é que me fai mal. Polo brao, fai 2 anos xa estuve 2 veces a piques de ter que ir a urgencias porque colleme unhas insolacións como media ao sol na cabeza 10 minutos, entonces eu como a xente collo de sombreiro, ben encasquetado e de camiseta sempre, porque me fai mal, non é que non me guste, pero a saúde ante todo. Unha vez que temos a esteira, ímonos sentar nela. Imos co primeiro exercicio de quecemento, que é darlle un poquinho de mobilidade á cadeira. Imos abrir as pernas, tal cual estamos, flexionamos, e agora o que facemos é, imos a un lado
e outro, vale? Se nos costa moito así, podemos A ver. axudarnos cas mans. Esta perna non me gira. Mírome. Ai. Intentamos acercar os dous xeonllos ao chan, Ai, vale? Dios mío. Bueno, eu casi Darlle co fago. a maior mobilidade posible. Ai, eu mover movo, pero cóstame. Bueno, xa lle collo A mí me pasa o mismo que... Que antes tedes No, que vou pola esteira abaixo. Dios saberá por qué. Intentamos acercar os dous xeonllos ao chan e cambiamos a un lado e outro. Vale. Veña, seguimos mobilizando esa cadeira. Agora, máis diante dos ombreiros, levamos o cu cara atrás e a pelve cara adiante. Ai, seguimos mobilizando, 45 segundiños de movimento. Iso é. A clase de hoxe é de core de lumbar. Así que casteira imos facer toda a clase. Non necesitamos empregar ningún tipo de elemento. Para elementos xa temos a Anxo. Gustoume esa, enlazáchela moi ben. Últimos segundiños. 2, 1, vale. Moi ben. Imos pasar ao primeiro exercicio. Imos deitar boca abaixo. Imos estirar os brazos, imos estirar as pernas. Exercicio de coordinación, que é o nadador, xa fixemos máis veces. Subo o brazo e perna contraria. Collemos aire, comezamos co brazo dereito e perna esquerda. E intercambiamos. Última con cada brazo. Vale, relaxa uns segundiños. Eu que non sei nadamos, eses de o facer o nadador e despois a brazada así, parece que non, pero costan moito, porque traballan moito os tríceps, aquí o cogote este, por aquí atrás, tira. Volvemos a estirar brazos e pernas. Segunda serie, collemos aire, soltamos. Última con cada brazo. Vale, relaxa uns segundos. A ver, parece que non facemos nada, pero se estiras ben as pernas, os brazos e fas o exercicio como di que tes que facer, súas igual. Para o seguinte exercicio, mesma posición, xuntamos pés, glúteos activos todo o percorrido, estiro brazos e aí seguimos nadando, pegando unha abrazada neste caso, collemos aire e ao exhalar despegamos o peito do chan, os pés siguen pegados ao chan, siguen xuntos, 9 e 10. Relaxamos. Non hai que morrer no intento, pero sí que hai que facer ben as cousas para sacarlle a mellor ventaxa posible de cada exercicio. Ademais, como fixamos un tras do outro, pois entonces ainda tiraba máis. Veña, imos ca segunda rolda. Soltamos pés pegados ao chan, collemos aire, soltamos. Vale.
Ahora levamos o cuño cara atrás, relaxamos, antes de pasar ao seguinte exercicio, relaxo a zona lumbar. Si, os abdominais sempre é unha boa clase que dá tempo para descansar, facerlos ben, aí pausaos, se queremos falar, falamos, se non, perfecto. Para o seguinte exercicio o que imos facer é en posición de pirámide, levamos talóns cara atrás, aí cu cara arriba, o que imos facer é elevar unha perna e outra, en total 10 veces, de acordo? Muy ben. Intercambiando unha e outra, talóns cerca do chan, colocámonos na posición inicial, collemos aire, solto arriba. Nove e 10. Xollos ao chan, cu cara atrás. A min a pirámide gustame moitísimo. Síntome moi cómoda nesa posición, entón dame igual se hai que levar a perna ou non, dame igual. Como que estira bastante todos os músculos da perna e hasta me parece relaxante. De novo, mesma posición. Acercamos talóns ao chan, pese para as ancho das cadeiras, collemos aire, soltamos. Intentamos elevar a perna completamente estirada. Última con cada perna. Vale, recollemos atrás, descansamos. Mal. As pirámides sempre son mal. Xa sea elevando a perna ou sin elevar a perna, mal. Veña, imos volver agora. Ahora imos traballar un poquinho máis a implicar un poquinho máis a zona do core, en isométrico en cuadrupedia, xo fixemos máis veces, más debaixo dos ombreiros, xeonllos separados en chura das cadeiras, imos elevar uns centímetros os xeonllos do chan e mantemos aí 30 segundos de traballo. Arriba, manteño aí e aguanto, reparto o peso do corpo. Facemos respiración, cada vez que exhalamos, embigo cara adentro. Dos, vale, recollemos atrás, descansamos porque imos repetir de novo, vale? Non daba porque tampouco me propuxe que se non daba, pero bueno, deixémolo aí. Estamos preparados? Sí. Veña, imos alá. Posición inicial, arriba xeonllos e comezamos a contar, 30 segundiños. Moi ben, seguimos aí, aguantamos un poquinho máis, ánimo, veña. Tres, dous, vale. Recollemos atrás. E imos agora ao seguinte exercicio, que sigue tamén, seguimos en cuadrupedia, facemos gato can, xeonllos separados en ancho das cadeiras, mans separadas en ancho dos ombreiros, miramos ao fronte, embigo cara ao chan, exhalo, miro cara ao embigo, e as vértebras cara arriba. Imos facer 10 repeticións, van 3, damos ben de mobilidade aí a columna. Van 8, 9 e 10. Recollemos atrás. A clase en xeral foi tranquila. Traballamos porque tiraba a cuadripedia, oi que dixen eu vou ter que parar, pero termei.
Tamén me costou facer a pirámide, pero vaise facendo. Veña, imos repetir de novo, segunda serie, posición, collemos aire, exhalo. Arqueamos ben as espaldas, el lombo. E última. Vale. Relaxamos atrás. Imos ben? Sí, vale, sí. moi ben. Es que estamos moi caladiños. Sí. Veña, ímonos agora a colocar deitados boca arriba. Coordinación, core e lumbar. Eu estou Co bicho morto. Ai, Aí brazos arriba, pernas flexionadas, 90 grados, zona lombar apoyada e imos brazo dereito, perna esquerda, intercambiando 10 en total. Mantendo sempre zona lombar apoyada. Movemos brazo e perna. Dúas máis. E última. Vale. xa unha pro da coordinación eu. En calquera momento podo volver atrás, pero de momento... De novo, imos colocarnos na posición de inicio, estendo brazos, pernas flexionadas 90 grados no aire, zona lombar apoyada, brazo dereito, perna esquerda. Iso é. Dúas máis. Última con cada brazo. Vale, recollo e relaxamos aí. Masaxeamos zona lumbar. Cambiamos sentido. Moi ben, imos baixar as pernas, pés separados ao ancho das cadeiras. Estiramos brazos ao longo do corpo, talóns cerca dos glúteos, collo aire nesta posición, exhalo, apreto glúteos, elevo pelve, vou apoiando vértebra a vértebra, chego abaixo e volvo a subir. E agora, na última, imos quedar arriba e mantemos aí 3 respiracións profundas. 1, 2 e 3. Baixamos, xeonllos cara a nós, masaxeamos zona lumbar. Descansamos uns segundos. Cambiamos o sentido. Veña, mesma posición, de novo baixamos pernas, pés separados ao ancho das cadeiras, talóns cerca dos glúteos, pernas estiradas, o brazo estirados ao longo do corpo, collo aire, exhalamos, apreto glúteos, elevo cadeira e baixamos apoiando vértebra a vértebra, tocamos no chan e volvo a subir.
5, 6, subimos ben, 7, 8, 9, e na última manteño arriba, e aquí, 3 profundas. 1, 2 e 3. Baixamos, xeonllos cara a nós, recollemos, relaxamos. Hoxe non mirei, pero a veces sí que cando estamos en esa posición boto unha ollada para atrás para ver os compañeiros de detrás, porque como sempre estamos mirando para as ervas. Moi ben, imos xa co último exercicio, imos manter en posición de V, imos manter brazos e pernas estirados, en diagonal o chan, estiro esos brazos, estiro as pernas, zona lombar apoyada, se podemos miramos cara en Vigo, e aí manteño 30 segundiños de traballo. En estático, en isométrico. Estira as pernas, Anxo. Dos, vale. Recollo. Cambiamos sentido. E xa para rematar, outros 30 segundos e finalizamos a clase. Mantemos posición, de novo, colocámonos, zona lumbar apoyada e comezamos a contar. 11, 12. E manteño aí, brazos tirados, pernas tiradas. Últimos segundos. Tres, dos, vale. Veña, imos agora a estirar. Estiramos brazos, estiramos pernas. Moi bo traballo, rapaces. Agora colocamos unha perna encima doutra, coñemos a perna de atrás, acercamos a nós, tiramos o glúteo, cambiamos de perna, intento coller a de atrás, senón a de diante. Moi ben. Baixamos pernas despacio, ímonos colocar de pé. Arriba esos braciños, a un lado, aguanto aí. Cara ao outro. Imos ao centro, soltamos. Xunto máis a un lado, a outro, imos cara ao centro, despaciño cara arriba. Fantástico traballo, xentiña, moitísimas grazas por acompañarnos unha mañá máis aquí en Pulso Activo. Recordade manter o corpo en movimento, aínda que sexa un pouquiño, corpo e mente agradéceno. Eu son Edio, o vosso adestrador, e lembrade, manter o pulso activo. Moi ben, bo traballo. Así me gusta.